Rosa Meis é unha usuaria dun dos centros que Amenceras Pace ten en Pontevedra. Ela, como o resto dos seus compañeiros, é unha loitadora que non entende de barreiras. Podemos comunicarnos de mil maneiras. Nos comunicamos de mil maneras. Hasta contacto. Hasta con el contacto. Hai mil maneiras de comunicarse. Hay muchas maneras de comunicarse, dijiste? Sí. Hay muchas maneras de comunicarse. Miles. Miles. O Día Mundial da Parálise Cerebral foi o gallo para reunir a comunidade de Amenceras Pace este mércores na Praza da Peregrina de Pontevedra, onde Rosana Sánchez, coordinadora dos centros de día de Amencer, nos comentaba as intencións da actividade que realizaron no centro da vila ante a mirada de moitos familiares, amigos e curiosos. Este año, el lema de este año del Día Mundial se llama Atrévete a conocernos, acércate a nosotros, queremos que te sientes a hablar con nosotros, a conocernos, ¿no? Utilizamos el cuadro en las sillas de ruedas porque desde el centro de día de Campolongo pintamos lienzos y hacemos exposiciones y vendemos nuestros cuadros, pero no pintamos con las manos, como es lo común. Somos expertos en tomar caminos alternativos para llegar a la misma meta. Y como la silla es parte de nuestro cuerpo y no es nuestro fuerte la manipulación fina, pues pintamos con las sillas de ruedas y nos quedan unos cuadros fantásticos. O acto deste día festivo para todos aqueles afectados por esta doenza rematou en Pontevedra coa lectura dun manifiesto que leeron Rosa Blanco e Rosa del Mar Vieites, no que pediron que se recoñeza a diversidade e se respeten as necesidades de cada persoa e se busquen solucións adecuadas en cada caso.